Moi boa noite, Galicia. Sexan benvidas e benvidos ao programa Seres, aquí na súa radio, na Radio Pública de Galicia, a Radio Galega. Achegámonos, como saben, a xente que ten algo que contar que nos creemos que a sociedade debe escoitar, porque dos moitos programas que levo e que teño a sorte de que cada noite me acompañen, tanto a min como ao meu equipo de Seres, pois levamos aprendido moito, levamos conectado moitas noites con todas e todos vostedes e sempre hai algo que sae en cada programa que ten a capacidade de sorprendernos. Creo que esta noite vai a ser unha desas. Temos con nós a unha das voces máis queridas de Galicia, leva 33 anos deleitándonos ca súa voz, ca súa forza e tamén co seu compromiso, porque creo que os artistas estamos nun momento da historia que temos que ser máis comprometidos ca nunca. Esta noite temos a unha raíña da verbena. Imos aló. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Ola, son a filla de Bill Pampín e unhas amigas máis eu queremos recomendar a Bill Pampín para a entrevista con Rubén Ríos. Miña nai é unha artista galega moi recoñecida, cunha trayectoria que conecta tanto coa xente nova como co público máis maior. As súas cancións son moi escoitadas, forman parte da memoria colectiva e convertéronse en auténticos himnos da música popular en Galiza. Ademais do seu carisma e proximidade, é unha figura icónica que seguro achegaría frescura, emoción e moito interese á vosa audiencia. Moitas grazas. E un saúdo. I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is. Pois quen me diría a min cando estaba no sofá da miña casa entre o Francisco e a Carmen, escoitando a esta voz que algún día tería un programa eu e que ela se prestaría e tería a xenerosidade de querer falar nesta nosa radio pública, Radio Galega, comigo no noso programa. Comezo dando as gracias a todos e todas vostedes por estar a escoitarnos e a artista que lles vou a presentar a continuación por prestarse para falar, conversar. Hoxe en día que a veces falar é un luxo e que moita xente vive tamén na soidade máis absoluta e que temas como os desta artista galega por excelencia levan 33 anos sonando e acompañándonos. Cercana, intensa, e desta xente que estás a falar con ela e ves que ten verdade. É a artista que temos hoxe con nós, natural de Rois, a súa voz, pois, décadas e décadas, como lles dicía, acompañándonos en romarías, festas de verán, escenarios de toda Galicia e fora de Galicia, porque fai pouco estiven ao outro lado do charco, estivemos a falar dela tamén. É que realmente, agora que levo xa uns minutos falando dela, non sei como presentar a unha persona como Pili Pampín. Boas noites. Moi boas noites, Rubén, como estás? Moi ben, e ti? Supoño que cansadiña. Sí, a verdade é que sí, a estas alturas xa do verán, pois xa unha está pedindo papas, pero bueno, xa queda todo setembro e algo de outubro e hai que seguir. Que sorte dedicarse ao que
un máis lle gusta e que encima aplaudan por elo, non? Pois sí, para mí é un placer, tamén moita responsabilidade, porque claro, como di as miñas fillas, durante o Bran cambia meu carácter totalmente, non? Volvome máis, non sei, un pouco máis risca, máis seria, falo moitísimo menos, pero claro, é que eu teño unha responsabilidade que estar nas verbenas hora e cuarto, aí eu soa cantando, necesito o meu espacio, sabes? Quero que todo saia perfectamente, pero bueno, esa é a miña profesión que escollí e a verdade que me fai moi feliz, estou moi contenta. Unha profesión que escolliches nun momento a mellor non era tan fácil elixir unha profesión destas. Pois, mira, non, porque ademais a min veume todo por casualidade, non? Eu era unha meniña que meus pais tiñan un restaurante, eu cantaba, porque sempre me gustou cantar. Dous a casualidade, como digo sempre, nunha desas bodas, que tiña 17 anos, estaba o mestre Manuel Muñiz, que foi o que me propuxo ser unha nova Ana Quiro, non? E eu naquele momento, pois, imagínate, Rubén, despois dunha comida, dunha boda, dixenlle, bueno, este home que está dicindo, non? Pero non, era verdad, el fora o impulsor de Ana Quiro e o impulsor de Isabela, e aos 8 días veu falar con meus pais e dixolle que lle gustaría facer un artista comigo, e aí xa leo, a raíz de setembro de 91, xa levo uns cantos aniños, sí, 33, como decías ti antes. Ana Quiro, que acabas de nomear, que aprendiches dela? Quen é para ti Ana Quiro? Para min, como eu digo sempre, ademais teño no meu repertorio un pupurri que lle dedico a ela con cancións dela. Para min sigue sindo un mito da canción galega, sempre será a raíña da canción galega porque foi a pioneira, foi a primeira. Era unha muller cariñosísima, generosa, amable. Bueno, eu boteina moitísimo en falta cando por desgracia nos deixou, non? Imos escoitar ese tema. Miña nai e máis meu pai quedan na casa durmindo. Miña nai e máis meu pai quedan na casa durmindo. Non sei que lle fai meu pai que la quedaba se rindo. Non sei que lle fai meu pai que la quedaba se rindo. Arrastrache lo cupo las pallas e fixeche la cama no chan. E mollache la berbereciña que a tiña sequiña do bran. Que a tiña sequiña do bran. Que a tiña sequiña do bran. Arrastrache lo cupo las pallas e fixeche la cama no chan. Ai, la, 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 la. Que sintes cando escoitas este tema, Pili? Pois moitas emocións, a verdade é que ademais cando canto polas noites dedico yo a ela, non? O público sábeo, e a verdade é que o aplauso é moi grande porque eu creo que toda Galicia se acorda e acordará sempre dela. Ao longo destes anos o público vai cambiando, non só o artista, estarás de acordo conmigo, Pili, pero como ves ese cambio do público e tamén o teu cambio como artista? Pois eu vexo para o millor, Rubén. Daqui a uns anos a xuventude está acudindo moitísimo máis ás festas, que iso é moito de agradecer, que houve unha temporada aí que se perdera bastante. Tamén o meu cambio aí fai 2 anos ao mundo da xuventude ca colaboración que tuve con Ortiga axudoume moitísimo, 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 tanto a él como a min, non? Eu coñecía unha parte, el non conocía a miña parte, o sea que foi algo maravilloso e que se xuntara o meu público co público del foi espectacular. De feito, todos os concertos que fixemos, os festivais, estuveron todos a reventar, a química que tuvemos entre os dous foi maravillosa. Iso estou notando moitísimo nas festas, que a xuventude agora acude moitísimo máis e para min iso é maravilloso. Porque así non se perden as festas, sabes? Hai moitos sitios que sí se van perdendo por falta de relevo, por falta de axudas, pero bueno, eu teño a gran sorte que de momento pois aí estamos e vamos traballando bastante ben.
A verdade é que ahora nomeabas a Ortiga. Eu non sei se sabes que quen te recomendou para este programa foi Ortiga. Bueno, perfecto. Porque, Sí, é maravilloso. bueno, esa xuventude que como ben dicías ti, ven cunha forza, cunha aprendizaxe espectacular, pero que é un rapaz especial porque conecta aí moitísimo, sobre todo tamén tirando da raíz como a ti, e ten aí unha trastenda artística e personal fantástica. Fantástica, aparte que é un rapaz moi, pero que moi traballador, sabe perfectamente o que quere, traballa como un jabato, créeme, sí. Ocurra. En que momento estás ahora, Pili, da vida profesional, persoal? Porque, claro, aquí ao final os artistas temos esa parte persoal que tamén afecta na profesional, aunque moitas veces temos que priorizar, como ben dicías ti ahora, no verán as miñas fillas notanme máis arisca, a min tamén me pasa, falo máis comigo mesmo, pero non co resto, que tamén é importante falar con mesmo e autoexixirse cada día máis, porque estar como a ti 33 anos aí no candeleiro fácil non é, Pili. Non é fácil compaxinar o meu traballo ca vida familiar, pero, bueno, ahora que son maiorciñas, elas enténdeno perfectamente, non? Pero cando eran máis pequenas non o entendían así. A min dolía a alma, porque, claro, elas dicían, mamá, todo o mundo vai de vacacións cos seus pais e nos non. Wow. Claro, e digo yo, cariño, eu teño que traballar. Eles traballan todo o inverno, mamá traballa no verán, entendes? É difícil, pero ahora entendo perfectamente. Dou gracias a Dios que teño dúas fillas sanísimas, moi boas nenas, estudiosas e moi traballadoras. Iso para mí é o máis importante, non? O máis importante. Por suposto, eu creo que hai nunha cousa máis volvédelo ter máis difícil as mulleres, non? Que no tema da conciliación, quero dicir, é moito máis no ámbito, como ben dicías ti agora, artístico, pois esa conciliación non é nada fácil. Agora xa as ter maiorciñas, pero naquel momento non sei que nos podes contar. Naquel momento foi moi complicado, Rubén, moi complicado. Que si actividades, que si isto que eu non as podía levar. De feito, este ano túveme que perder a graduación da nena, acabou a selectividade e perdime a súa graduación. Son cousas que ao final vanse para dentro e doen moito, non? Pero claro, primeiro está o traballo, que é o importante, e gracias a Dios telo, sabes, tal como están as cousas hoxe en día. Por suposto, e moitas veces, cantas veces vamos chorando a subir a un teatro, verdad? Ou un escenario, Pili. Sí, porque a veces non... o corpo é como se non é unha máquina, sabes? Claro. A miña garganta é un músculo. A veces non estou ao 100%, a veces vou moi preocupada, créeme que agora xa cambiou moitísimo o tempo. Eu estuve o domingo actuando e foi un frío espectacular, horrible. Creo que nunha zona de Lugo, creo que no inverno non creo que fai tanto frío na vida, no inverno, sabes? Pero nótalo, porque o corpo pídeche descanso e non o podes ter, claro está. Intento descansar o máximo posible, pero a veces a máquina rompe, porque rompe. É tanto. E falando desa máquina que rompe, eu quería tamén, dentro do noso programa falamos moito de saúde mental, Pili, porque creemos que estamos nun momento moi convulso, donde realmente os nosos xóvenes teñen moito contido en redes sociais, un positivo, pero moito dese contido non é tan positivo. E na nosa profesión, pois claro, ti tes unha continuidade profesional, pero moitas veces tamén ese espírito crítico do artista ou o síndrome do impostor fainos bastante dano á nosa saúde mental. Como a coidas tú e que reflexión me farías da saúde mental? Mira, o meu gran problema que teño é que como todo, sabes? Como absolutamente todo, son como se fora unha tumba. E chega un momento que exploto e ao mellor botoche medio día chorando, sabes? Porque non podo máis.
pero tampouco o escupo para fora, sigue quedando aí. A veces eu necesitaría, hai momentos que sí que a veces necesitaría axuda profesional, pero cóstame, non sei por qué, pero cóstame, pero sí hai momentos que eu paso mal. Non son unha máquina, como decía antes, non? Eu tamén flaqueo de vez en cando. E non me dá vergonza ninguna decirlo, por suposto. Por suposto. Sin embargo, despois, esa potencia, esa forza que tes no escenario pode parecer que por detrás non hai unha trastenda humana onde tamén un é débil, verdad, Pili? Sí, por suposto, pero é como eu digo, a veces estou esperando a actuación sin ganas, ao mellor moi cansa, e supoño o escalón no escenario e transformome noutra persoa totalmente distinta. É como se tuveras algo interior que che di, veña, arranca e fai no mellor posible esta noite. E sales do paso, si sales. Sales, digo eu porque moitas veces estás pensando que tes eses nervios, porque a ti chegan a desaparecerche eses nervios do bandullo. No, sempre tuve pánico escénico, sí, sempre, toda a Como? vida. Sempre? Sí, sempre. Pero pánico escénico, estás dicindo. Sí, non moi grande, Sí. non a nivel que pudo chegar como Pastora Soler, sabes, que estuvo Sí. Castales Mallós no escenario e tuvo que necesitar axuda. Non hasta ese extremo, pero sí teño pánico escénico, sí. Pero toda a vida tuve, E son das que digo que o día que me pase, pois xa non me dedicarei a isto. É que esta pode ser a frase da entrevista, Pili Pampín, 2 puntos. O día que me pase o medo escénico non me dedicarei ao mundo da canción. Que forte. No. E a veces créeme que acabo rendida, pero non rendida da actuación, sino dos nervios que paso antes. Sí. Sen embargo, Créeme. esa capacidade de disfrutalo, porque uno en escena vese disfrutando. Disfruto moitísimo. Sí. É que o que che comentaba, parece que é o cambio de chip, sabes? E intento dar o mellor de min a ese público que está aí a propósito para verme. Que ben. Tamén fixeches televisión, bueno, que non farías nestes 33 anos. Sí. Contame esa experiencia en televisión, o que che dá, porque ti dechesnos moito, pero esa aprendizaxe tamén, non? Ben, eu, que che conte de Luar, de Bamboleo, Superartes, a ocasións para ir a cantar moitísimas en todos, gracias a Deus. Despois tive unha gran sorte de presentar un programa las tardes que era Viva as tardes, da cal eu, cando vexo ahora, digo, que inexperiencia tiña, que, sabes, porque todo ten o seu aprendizaxe. Víame moi noviña, vexo ahora programas e vexo moitísimos fallos. Xa máis tarde, fai 2 anos, tuve a oportunidade de presentar xuntos con a gran Rocío Delgado. Xa me notei de outra maneira, máis profesional, máis madura, non? Eu creo que todo ten o seu tempo, todo ten a súa madurez, todo ten que ir rodando para que vexes o mellor de ti, non? Eu tamén creo, Pili, que ese espírito crítico, dices ti que vías erros, eu creo que tamén nos ve o artista, quero dicir. Sí, por suposto, claro, e deses erros tamén aprendes, lógicamente. É tanto, porque seguramente ti levas aprendido máis dos erros que daquilo que facemos ben, non? Sí, claro, por suposto. Eu tamén sempre digo, unha crítica que che faga a alguén que sempre que sea positiva é un cantada da vida, non destructiva non, porque o faz con maldad, non? Pero unha crítica constructiva é encantadísima sempre de recibila. Vouche dar un nome, Xosé Manuel Piñeiro. Uau, que maravillosa persoa, que compañeiro, que gran amigo. Non sabes canto boto de menos, créeme porque nós falamos moito por teléfono, sabes? Que tal estás, Pilina? Sempre, esa era a súa frase. E a súa marcha foi para min terrible. Sí, de verdad que eu boto cada día máis de menos. Eu boto en falta na televisión de Galicia un montón, créeme. E
Eu creo, Pili, non sei que pensarás ti, que desas persoas que nos axudou a tantos artistas e que agora... Moitísimo. Eu, cando partiu, entendo que che quero dicir, non notei o apoio que el nos deu a tantos artistas, tampouco notei de outros e de outras que creo que deberían sumarse a ese homenaxe demais, porque os prime time que el regalou a moitos artistas e que era super xeneroso neso, non sei que sensación tes ti. Pois, a miña sensación, Rubén, se xa conto, pois... Contame, veña, mollate. Bueno, voume mollar pero pouco, porque se digo que penso malo, entonces a veces é mellor calar, pero eu estou desexando que se lle recoñeza a Piñeiro ese homenaxe que está tardando moitísimo en chegar á Televisión de Galicia. Sinto moito sitio así, e como sinto, é un homenaje pero en condicións aos artistas que nos regalou momentos maravillosos, que nos axudou moitísimo, que, como diste, fixo uns prime times espectaculares. A min está me tardando, pero moito, moito. Pois súmome... E vou me quedar aí, non vou decir máis nada do que penso porque... non. Súmome a esas palabras porque eu creo, bueno, a min axudoume moitísimo. Despois que era unha persoa que axudaba sen esperar nada a cambio, que é o importante tamén, porque cando unha axuda se fai esperando algo a cambio e creo que sí, que esa homenaxe debe ser feita, que moitos artistas estamos dispostos a colaborar desinteresadamente para que devolverlle a él un 1% do moito que nos deu. Que el fixo, sí. Querida Pili, como ves a verbena nestes momentos? Millor que nunca. A verbena hoxe en día está millor que nunca, sí, créeme. Sí. Sí, a xente que aposta polas verbenas, eu creo que merece un homenaxe, porque hoxe en día cada día hai máis trabas para facer unha festa. Por eso algúns puebliños van deixando de facelas porque se cansan, pero que sigue facendo, pois eu creo que merecen todo o meu respeto, porque eu creo que van a máis. Esa que dixeches eso, a min permíteme que a ver que che parece que lle adiquemos parte deste programa ás comisións de festas. Ai, pareceme fantástico, porque traballan como jabatos. E xa sabes como é a xente, a veces é o que traes a algúns gusta e a outros non lles gusta, bueno, o que sempre teñen que escoitar de todo, pero para mí son uns auténticos loitadores. Eu este ano tiven que suspender as festas de Ríos por mor dos incendios, non? Pero dende aquí mandar un mensaxe ás comisións de apoio como que acabas de facer ti, de cariño, de comprensión. É que é curioso que cando alguén se mete na comisión, os que máis falan son os que menos fan, Pili, non sei se estar de acordo. É os que menos dan. É os que menos dan. E ao mellor son os primeiros que están na festa, na primeira fila. Total. Sempre pasa o piso. En todos os sitios, non cambia, dá igual norte, sur... No, dá igual. Eu visto en todos os sitios igual. Ai, mira, unha comisión de festas comprou un coche novo. Sí, era boa. É así. Ou falar como non ten calcelas, pois mira. E seguramente que son os primeiros que van sacar a foto contigo en primeira liña. Seguramente, pero eu para min, pois xa che digo, para min moito ánimo a todas as comisións de festas porque traballan ben. E hoxe en día as agrupacións, orquestas, grupos, solistas, dúos, o que sea, non están baratos tampouco, porque cada día levanse unhas infraestructuras de montaxe impresionantes. Eso hai que pagalo, Rubén, sabes? Sacar un tráiler hoxe dunha oficina xa son 600 euros. Como mínimo, sabes, sacar o tráiler da casa, poñelo a funcionar para ir a unha verbena. E iso incrementa gastos, incrementa personal, incrementa montadores, todo. E aparte, Pili, hoxe cada día, antes os altavoces que podría haber nunha casa pois eran contados, ou me escoitabas a radio, pero aí na radio ten unha boa sonorización, pero non exixes tanto como cando vas escoitar un
pois un artista ou demais, pero claro, todo vai evolucionando, entonces cando chegas a ver a un artista, a unha orquesta ou calquera actividade musical, queres que teña un mínimo de son. Por suposto, eso costa moito diñeiro. Querida Pili, eu seguiría falando longo e tendido contigo, pero temos uns tempiños aquí na radio e quería preguntarche ahora dúas cousiñas. Que me recomendes un artista ou un artista de calquera ámbito profesional para que eu teña unha conversa como acabo de ter contigo, e despois un tema musical, aquel que queiras. Pois eu diríache que o Dr. Bandín, que é maravilloso, que é un neurocirujano fantástico que me puxo a min a andar, que eu tiña as vértebras averiadas e arregloumas todas. Que ben. Tiña hernias discales e operoume 2 veces e quedei perfectamente. Mira, pareceme un home moi interesante, porque además é moi machacón e pódeche decir como levar a vida cotián máis sanamente, non? Sabendo sentarte, sabendo para que non teñas esos problemas lumbares como tu ben eu. Pois mira, parece unha recomendación fantástica para que escoiten os nosos ointer da Radio Galega, e agora temos que rematar, poñerlle un punto seguido a esta conversa cun tema musical que ti nos digas, amiga. Pois ponme Eu chorei con Ortiga, claro que sí. Anda, que ben, eu chorei. Fantástico. O domingo á tarde. Iso é. Pois nada, que moitas grazas, este programa Gracias a ti. queda aberto para ti e seguimos no camiño, Pili. Un placer, Rubén, falar contigo. Moitísimas gracias por todo, corazón. Un Igualmente, bizazo. beixiños. Chao. Chao, vida, chao. Na medianoite da Radio Galega, de luns a xoves, forgamos na trastenda humana de persoas anónimas e doutras moi coñecidas. Conversas fondas, sinceras, empresas, onde as emocións teñen voz. Seres, un programa presentado por Rubén Ríos.